Rafa Domínguez ten intención de repetir como candidato do PP en Pontevedra. Está convencido de que conta co apoio da súa formación e traballa, dixo, para ser o vindeiro alcalde da cidade. Mi intención personal y política es presentarme a la alcaldía de Pontevedra. Estoy seguro que tengo el respaldo del PP local, provincial y autonómico, y nacional incluso. Trabajo para ser el próximo candidato y, sobre todo, trabajo para ser el próximo alcalde de Pontevedra, un alcalde que mire al futuro, no al pasado. Tanto é así que hoxe presentou as liñas mestras do seu proxecto para a cidade. Son 13 puntos entre os que destacan cuestións como realizar un estudo global do tráfico, a reapertura de Raíña Vitoria, aprobar un novo PXOM, ampliar o polígono do Campiño, destinar máis fondos aos servizos sociais, reforzar a policía local ou mellorar o mantemento de barrios e parroquias. Después de 26 años, Pontevedra necesita pasar página. Lores representa un ciclo agotado y un modelo estancado. Nosotros representamos el cambio y la modernidad. Llega la hora de que Pontevedra mire al futuro y deje de mirar al pasado. Para conseguilo, Domínguez confía no equipo que o está a acompañar neste novo mandato na oposición. Asegurou ademais que está no seu mellor momento para afrontar este reto. Hoy es mi cumpleaños. Cumplo 49 años y yo no tengo que esconder mi edad. Estoy en mi mejor momento personal y político. Tengo todas las fuerzas, tengo todas las ganas, tengo el conocimiento de mi ciudad y de la administración. Tengo un grandísimo equipo del que estoy orgulloso, que me acompaña y me aconseja. Lo que tengo es un enorme amor a mi ciudad, un enorme amor a Pontevedra que me empuja a luchar. Solucionar o problema de inundacións en Fernando Olmedo, aprobar rebaixas fiscais para atraer talento e empresas, construír máis equipamentos deportivos, apoiar a dragaxe do Lérez e reformar a zona de Beiramar para abrir a cidade á ría son outras das liñas que marcan o plan de Domínguez para Pontevedra.